Un dos traballadores despedidos é Enrique Reino, máis coñecido como Colo, que participou activamente na negociación do convenio colectivo da conserva. Entende que a defensa dos dereitos dos traballadores, exixendo o pago dos atrasos, foi o detonante do seu despido tras 23 anos traballando na empresa. Que no meu caso, por exemplo, chego a un punto onde se me fai un expediente contradictorio, e son secretario general da sección sindical da empresa na que traballo, son secretario do comité de empresa e son vicepresidente do comité de prevención. Entón, o meu traballo sindical consiste en velar pola seguridade e polos dereitos dos traballadores, escoitar as súas demandas, trasladalas á empresa, e, se ve que, por facer ben o traballo sindical, pois a represalia é facerme un informe contradictorio, desplazándome da empresa principal a unha empresa onde se me comprometen a facer unha serie de actuacións, dun ano de formación e todo. Isto desencadena todo que ao cabo de traballar un ano sin ningún tipo de traballo efectivo, pois se produce o despedimento, non? A espera do xuízo, que se celebrará o próximo 8 de xuño, chama aos traballadores a secundar a convocatoria de apoio prevista para mañá ás 12 na praza do Concello de Boiro. O que si quero é ver e comprobar que a xente da conserva, así como nós puxemos a cara por eles cando foi do convenio colectivo e pedimos e solicitamos os dereitos dos traballadores, que ora eles poñan a cara por nós, vale? Que se é visible o sábado ás 12 da mañán na plaza do Concello de Boiro, que se é visible esa concentración e que os compañeros mostren o seu apoio aos que ahora mesmo estamos vivindo este trance, non? Colo confía na xustiza e agarda ser readmitido no seu posto de traballo, dende o que continuará a loitar polos dereitos de todos os traballadores, non só da súa empresa, senón de toda a conserva, para acabar coa precariedade e inestabilidade laboral nun sector do que depende en gran medida a economía do Barbanza.